Moi ben, pois moi bo día. Queríamos hoxe trasladar unha preocupación importante que ten o Bloque Nacionalista Galego e creo que boa parte tamén da poboación de Compostela, que é a situación en que está nestes momentos o mercado, a Praza de Abastos e todos os problemas que xiran alrededor dela. Para iso tivemos unha reunión a semana pasada con representantes das naves que representan a 130 comerciantes dun espazo dun lugar que, como é sabido, onde hai 57 casetas pechadas e 4 que funcionan como almacén, así que ao final unha cantidade de 61 casetas que non están exercendo a súa función e un espazo que leva bastante tempo con problemas importantes, problemas que non comezan agora, é evidente, problemas que levan tempo arrastrándose e facendo que ese pulmón, ese espazo, ese centro de dinamización do produto do mercado fresco de Santiago de Compostela vai en declive cada vez máis. Mais o certo, como nos trasladan, estamos nun punto de inflexión pola xestión do goberno local, pola mala xestión do goberno local, que a partir dun proxecto de humanización o que fai xustamente é non dar alternativas e non facer un diálogo previo para que ese proxecto se faga coas debidas condicións e garantías e para que sexa máis unha axuda que non ao final un problema para os propios comerciantes e a viabilidade da propia praza. Realmente nós entendemos que non se pode presumir da praza, non se pode dicir que é o lugar máis visitado de Santiago despois da catedral, que é un espazo que recomendamos que as persoas turistas que vayan ver, que despois o que fagamos coa nosa práctica sexa deixar de ir caendo, ir esmorecendo pouco a pouco e facendo que teña unha situación que calquera persoa que viva en Compostela pode vela, porque claro, fora dos sábados que vaya de luns a venres e a xente da praza, claro, ninguén vive únicamente co traballo dun día a semana. É para iso que nós imos presentar unha iniciativa ao pleno deste mes de marzo, para que se cree un plan de dinamización comercial, un plan que teña varios apartados e onde se inclúan medidas para mellorar esa mobilidade que se puxo, pero onde se poñan outras medidas que nós cremos que teñen que ser complementarias do proxecto de humanización. En que consistirían esas medidas? Claramente nunha campaña de difusión, nunha campaña de concienciación, nunha campaña de publicidade, para que se fagan actividades para fomentar a compra de produto fresco, a compra de produto de proximidade, a compra que debe ser a canalización máis fácil para todo o que é o mercado local e comarcal, e tamén con degustacións que se fagan con información sobre alimentos a venda ali, cunha partida destinada ao fomento de compra directa. É algo que solicitan tamén, que nos solicitaron as persoas representantes das naves e que nos entendemos que é unha boa saída. Unha partida destinada ao fomento da compra directa para ou ben atraer nova clientela ou ben fidelizar justamente clientela xa habitual. O sistema que a estas persoas representantes das naves les parecía ben era o dos bonos corazón, a nós tamén nos parece que ese pode ser un sistema, ou ese ou outro, mas realmente unha fórmula de axuda á compra directa. Tamén, nalgo que o Bloque Nacionalista Galego leva moitos anos insistindo, na realización dese proxecto para que haxa un aparcamento soterrado en Belvís. Nós levamos ese tema en riba da mesa, levámoslo nos nosos programas electorais, nos nosos compromisos e negociámoslo en todos os orzamentos, xa non únicamente agora co Partido Socialista, senón na etapa de Compostela Aberta, que acabou comunicándonos que sí, que ese proxecto está recollido no Parque de Belvís, porque ao final parece que estamos falando de algo que se invente de agora, non? O Plan Especial de Belvís, elaborado en 2004, xa recolle que haxa unha superficie de 5.000 metros cadrados no subsolo para esa dotación do aparcadoiro sustitutorio do actual. O lóxico é que o aparcadoiro estea baixo a superficie, soterrado, e que se poida facer. Eu xa digo que o proxecto previo que hai que facer na etapa de Compostela Aberta comentaron que sí, que estarían dispostos a facelo, non nos realizaron. O Partido Socialista tamén nos dixo ao inicio deste mandato que sí que estaban dispostos a realizalo, mas non nos realizaron. E parece que se xoga con iso, conforme unhas veces sí, outras veces non, pero ao final non é unha realidade. Nós entendemos que hai que facelo,
que esa é unha sustitución lóxica e normal, aínda que ten que haber outras medidas complementarias, porque é certo que non todo o mundo pode salvar facilmente o que é a Costa das Trompas. Entón, ese proxecto para nós é fundamental, pero tamén é fundamental apostar por recuperar para a xestión pública o aparcadoiro da Praza de Galiza e facer que haxa un horario gratuito, non de 10 minutos nin media hora, senón un espazo suficientemente amplo para que outras persoas poidan ir ao mercado e poidan salvar esa pendente das trompas. Nós entendemos, como agora parece que se di, querendo, eu creo que, fuxir dese compromiso, que a ver se ese parking vai estar aí ou non, dependendo de cal vai a ser a humanización que se formule para toda a Virxe da Cerca, Fonte de Santo Antonio, Praza de Galiza. Nós entendemos que o que hai que facer é reservar que fora das humanizacións ten que haber un paso obrigado para aparcadoiros alternativos e disuasorios. E o da Praza de Galiza é un espazo fenomenal para xustamente complementar ese parking de Belvís para aquelas persoas que teñan problemas de mobilidade. E, mentres tanto, porque alguén pode dicir, vale, pero mentres se fai isto, mentres non chega o 2025 para esa recuperación, para a xestión pública do aparcadoiro da Praza de Galiza, mentres se fai o proxecto e logo se efectúa ese aparcadoiro soterrado en Belvís, o que hai que facer é habilitar outras medidas. Por exemplo, conseguir que sí que funcione o ascensor desde a Virxe da Cerca para aquelas persoas que teñen problemas, crear un sistema de consigna ali que permita deixar as bolsas e agardar para recoller a mercadoría. É dicir, que hai cuestións que con pouco diñeiro, un pouquiño de esforzo e vontade, que se poden facer, que funcione o ascensor, que haxa un sistema de consigna ali na Virxe da Cerca para que se poidan deixar ali as bolsas e agardar para recoller a mercadoría, ampliar o horario de carga e descarga de 10, nós entendemos que a 30 minutos, o certo é que eses horarios teñen que ampliarse un pouco, porque o que nós partimos como Bloque Nacionalista Galego é dunha premisa que pensamos que é a que noutros lugares e noutros espazos deu resultado, que cal é o mellor espazo peonil, aquel en que non hai que prohibir, porque xa a xente sabe que só debe de pasar quen o precisa, e xa existe a suficiente concienciación e alternativas para que ese sexa o resultado lóxico. O que non vale é que nun tramo moi pequeniño agora, sobre 30 metros, xusto ali diante da parte lateral de Historia, haxa 15 sinais de tráfico e case a xente vai ali e non sabe nin a que hora, nin cando, pode, non pode, aparcar, non aparcar. Ao final o único que facemos é confundir a poboación e intentar solucionar con presión policial o que son cuestións que deberían de levarse a través da concienciación, a través de medidas disuasorias, a través de alternativas e a través de plans que fagan que tamén todo o mundo se conciencie de que non pode desaparecer a Praza de Abastos como lugar de referencia de produto e de venda, de negocio, non única exclusivamente de decorado. Ao final isto está na mesma relación a Praza de Abastos que o que nos pasa con toda a cidade histórica. Non pode ser única exclusivamente un decorado, ten que ser unha cidade viva, ten que ser un espazo para vivir, en este caso para comprar e vender. Por tanto, para nós, recoller as mercadorías, poder facelo e volver sen atravesar o arco de Mazarelos debe ser unha opción. É unha opción que se vai ir reducindo por sí soa se camiñamos conxuntamente todo o mundo na mesma dirección, se poñemos alternativas, se traballamos para que esas alternativas sexan unha realidade. O que non entendemos é como se poden decidir cuestións e implementalas sen dialogar previamente, sen ver se iso é o que mellor favorece esa mobilidade necesaria e sen termos en conta as consecuencias que poden xerar. Por iso, xa digo, o Bloque Nacionalista Galego vai presentar unha proposta neste pleno do día 31 de marzo con esa idea de que se cree un plan de dinamización comercial para axudar a xente da praza, para recuperar a vitalidade da praza e incluindo medidas que melloren a mobilidade a medio prazo,
que entendemos que pasan por esa dotación de aparcadoiros, Belvís e recuperación da Praza de Galiza para que teña prezos públicos e gratuito para estas xestións, e tamén con medidas provisorias. Esas medidas provisorias que pasarían por iso, habilitar ascensores, crear consignas e tamén ampliar o horario de carga e descarga e camiñar cara a un modelo que sexa de concienciación e fomento e de alternativas e que fundamentalmente teña como criterio principal que a praza é un valor de Santiago de Compostela imprescindível para que a cidade histórica siga tendo vida. E non sei se tedes algunha pregunta. Sí, como se lle dá resposta, porque ao final se que decía de ampliar os horarios de carga e descarga, pero como se lle dá resposta tamén a parte dos praceiros, porque esta moción recolle sobre todo iniciativas para dinamizar o comercio, para facilitar os usuarios, pero a parte dos praceiros, como lle ponemos as cousas máis fáciles a eles? O que demandaban era máis tempo de carga e descarga para eles. Sí, é que nós o que decimos tamén é que os tempos de carga e descarga hai que ampliálos, hai que buscar outras alternativas e ampliálos. E como comentei antes, aquí hai unha liña xeral. Se hai unha necesidade e alguén ten que vir a facer unha compra importante de calquera produto e necesita cargar 150 kilos, pois iso necesita decirse que sí. O problema non está para nós en poñer, agora, creo que hai que intentar conseguir aumentar, incrementar os horarios que están, intentar buscar algunha praza máis, pero sobre todo ir a un esquema onde o que prime sexa o sentido común. Se alguén necesita ir recoller, ir a por unha cantidade importante de mercadoría, o que hai que facer é clarísimamente deixar que esa persoa pase e intentar facer e camiñar cara a ese objetivo que dixemos que quen precise pasar que o poida facer con todo o sentido e toda a concienciación do mundo de que deben ser as menos persoas posíveis e dando esas alternativas. Con iso creemos que se solucionaría. Camiñar cara a iso, como se fai? Faise con moita concienciación e con moito apoio. Faise con que os praceiros, as praceiras saiban que o Concello está da súa parte e que quere que ese elemento siga sendo un elemento vivo, un elemento de negocio. E tamén, iso tamén se fai creando apoios directos. Con todo iso, seguramente que podremos conseguir que todo o mundo acabe concienciándose de que só teña que pasar para ali, para aquilo que é imprescindível, dando esas alternativas. Entón, nós o que pensamos moitas veces é que non ten ningún sentido poñer máis restriccións, máis tal, senón ir a alternativas, a ver onde están esas campañas de difusión, da necesidade de humanizar, de que todo o que se faga a nivel peonil tamén axuda e tamén apoia, pero que todo iso vai acompañado de que cuestións de lógica, de que se alguén ten que recoller mercadoría ou teñen que en algún momento de repente poder dispoñer dun espazo que o poidan facer. E logo tamén se fai conseguindo que as infraestructuras que están nos arredores poidan estar en mellores circunstancias, en mellores condicións. É dicir, que ás veces a xente que ven á praza pola Ruela da Tafona ten que estar nunhas condicións adecuadas, ou a xente pode ter unha alternativa tamén para aparcar. Por exemplo, xa o veremos cando se faga toda a remodelación da Virxe da Cerca e da Fonte de Santo Antonio, deixando algúns espazos especialmente para iso. Entón, esa pode ser unha solución. A min o que digo que nos trasladaron praceiros e praceiras que eles o que queren é dialogar e ter eses espazos de chegar a acordos, o que claro que non vale de repente decidir dun día para outro isto vai ser así, pero eles están en disposición, creo que moi boa, de poder falar de cal é a alternativa mellor. Non sei se hai máis cuestións. Non? Vale.